Así celebrou o seu equipo do Eirado a súa primeira estrela Michelin, un recoñecemento que chega por fin á cidade de Pontevedra e que premia o excelente traballo que este restaurante ven realizando dende hai moitos anos. A verdad que, pois mira, te queda pois ter algo alegre, lo diste, a que todos son malas noticias, pois mira, que che chegue isto, pois diste, joe, pois é unha boa noticia, pois por lo menos recordar o 2020 como algo positivo, non tan negativo, joe. Neste recoñecemento, a guía Michelin puso en valor a cociña persoal e de fondas raíces galegas que ten Iñaki Bretal e realzou a excelente calidade dos seus produtos. As tres claves é produto e produto, realmente, e penso que sencillez, que sea un bo produto, e que cada cousa sepa o que é. Eu, como digo eu, matámonos en ir alonso en buscar un bo peixe, un bo marisco, tal, como para despois enmascaralo con outros sabores. Pois non, eu si paramos un bo róbalo de 5 kilos, pois quero que sepa a róbalo. O secreto está en que o produto que o temos moi bo, o secreto está en que unha vez cae nas nosas mans non escarallalo, que sepa o que é. Conseguir unha estrela Michelin é sen dúbida un dos maiores premios que pode ter un restaurante, porque con este recoñecemento se aplaude o esforzo que realiza diariamente un equipo como este. Por iso, o cociñeiro Iñaki Bretal ten claro que non mudará a súa filosofía de traballo. É que se non te forzas a facer algo que igual ou non che gusta ou non estás acostumado a facer ou tal, se che dan pois polo que fixestes hasta ahora, pois perfecto, seguimos igual. Esta estrela Michelin chegou xusto no momento perfecto, xa que o seu Eirado volveu a abrir as súas portas tras moitos días cos fogóns apagados. Sabemos que podemos abrir co 30%, pero que podemos abrir desde este fin de semana, pero para nós organizar a nosa cociña dun día para outro é nos imposible polo sistema de traballo, polos produtos, porque entonces decidimos no fin de semana estar por aquí e medio tocar algunha cousiña. Onte sí que estuvemos preparando e a partir de hoxe abrir. Se algo puseron de manifesto os recoñecementos entregados este ano pola guía Michelin é que en Galicia, e máis concretamente na provincia de Pontevedra, este sector ten moito futuro por diante.